Canción tamén o aborto, moi A ver, dixe aí que queres que aborto. Eh? A mí non me preguntes, xefe, dígaño cámara. Ai, eu non sei se queres que O sea, non esquece xa, veña. Non tarde moito, eh, porque dura pouco. Paxariños que vais cantando por Ribadella. Tamén sale. Claro, que sale. Dice a los fracasos que tienen vieja. Póngale la cabeza sola. Que vienen de ella, que vienen de ella. Ponte el dedo puesto que ya te gradúas. Los bonitos y los fracasos miran por ella. Señor, señor, non hai que aplauda ni nada. Ni. Bótalas para baixo. Ah, vale, eso vale. Que eu non podo aplaudir, porque non vale. Que pasou no muiño? Eu non sei o que Pero por que non pasarán que teñen aquí a tapilla de oreja está enfriada? La boca porque yo sabía que No, déjese aí, tranquilo, eh. Entonces Maruxa está triste. Vir pa mí, vir pa aí. Desde entonces non faz máis que chorar. Ese pandeiriño que che toca zumba marica. Era do pelexo dunha vella como ripinica, Maruxiña, como ripinica. Ese pandeiriño que che toca zumba marica. Que lleva? No, pero é unha botella que abrí do ano pasado, outro pasado. Está pouco que quedar. No, ao feito acaba de empezar hoxe un pivote, pero non ten comparación, porque non vai. Está moi bo. Pa min, sí. Pa que se gusta. Simplemente un humilde cosacheiro. Como canta eso. Que máis Que máis pedía un pouco? Non, xa, pero é que non sei eu o que A mí me ha dicho que iba a avisar para hoy. ¿Qué tal, don Ben. Tarde, eh? Anda por aí. Chegaron uns amigos na Coruña. Estas cosas hai que con calma. E chegou esta tamén agora. Xa moi buena. A espuma fresca, a brea, a galipote, e foi un temporal o meu alento, oceánicas foulas abalarán a selva, porque me veu a visitar o mar. Ou que salgado orballo me atereceu o corpo a 1500 quilómetros do home, o amigo, o compañeiro de perfecta entraña, o capitán dos meus veleiros claros, o mar feliz, arroador de dornas, tan amado de meu que non me esquece. Mariñeiro, unha noite cantaremos os dous bébedos como Ulises no malecón dun porto, cubertos de salitre de sueste, os dous subindo a mar, a liberdade, a viño. Unha noite cantaremos os dous e o mar estará ledo como un pai regresado. Unha noite cantaremos os dous tan varilmente que estalará o amor máis poderoso, un atómico amor de forza única, nado á beira do mar e da tenrura. Hoxe o meu esqueleto é un gran estaleiro a onde chegan feridos os navíos de antano, as altas proas de brancura intacta con nomes de muller, nomes de rosa, nomes cheos de azul, de sal, de ondas, Olga, Flor do Barqueiro, lealdade que agora os homes rosmos do progreso fan navegar a gasoína e odio. Eu amo os paquebotes hilandeiros, as agudas corbetas vixiantes, amo a máquina en sí, amo a enerxía, pero aborrezo o crime tan escuro de asesinar veleiros triunfadores. Oh, irmán mar, eiquí na inmensa eira, na eira do Vaupés, do Casanare, chegoume a preta honrada do teu brazo, eu veei na selva aquel outrago ata que o sal das bágoas na repuxo unha ribeira extensa polo labio. Cantou na ribeira de Salamanca. Eu coido que o coro de Cangas pode. Estar feliz de ter connosco xente tan bonita. O Comando Cultural Crucellas está a levar a cabo estes actos como espallamento da cultura. Outra das actividades que vamos a ter en diante é o de levar as bibliotecas ás tabernas, dado que é triste pensar que non hai unha casa de cultura nun pobo como é Cangas, nin hai nin unha triste biblioteca. Nós, o Comando Cultural Crucellas, estamos a procurar co chamamento que fixemos ás editoriais de donacións de libros, o Museo do Pobo Galego, nunha entrega que fixemos aos homens, tamén nos gratificaron con uns libros. Entonces meter nas tabernas, que ademais nos parece que é bastante digno, unhas bibliotecas, mini bibliotecas, vamos, que na nosa intención está espallar a cultura. Xa convosco, Ana Romanín. Ben, eu vouvos ler solo dous poemas cortiños. O primeiro deles pertenece ao libro que próximamente sairá á rúa e di así: Este é o noso mar, o único anaco de mar que nos queda, o mar blanco, transparente, da soedade infinda dos afogados. Collo a dorna de amor do corpo e navego nas túas bágoas, o único anaco de mar onde perdermos. E outro di así: Porque precisamos da palabra como a espada, que vivimos ao marxe da victoria, e procuramos na derrota a utopía do beixo e a ternura nesta patria. Eu pregaría entón xa ao compañeiro Bernardino, que tamén nos vai facultar as súas delicias. Ben, estamos despois de andar por aí perdidos, eu máis perdido que outros porque son máis despistado. Deberá de estar moi lonxe de aquí. Eu firmei un contrato hai 2 anos e pico para estar en Brasil, pero escapei dali. Iba a estar 3 anos, pero decidín estar 2 porque non podía vivir sin Cangas e sin a compañía vosa e sin estas tascas, porque realmente é demais. E me atopo con que o amigo Currás organizou aquí unha correría de versos, de disparar versos, de escapar, pero por sorte ao final, pese ao bo sentido, estamos máis tranquilos nunha soa tasca, sin moita presa, verdad? Entón podemos disparar versos, pero, en fin, eu desexaría máis ben que efectivamente houbese contacto directo co que facemos, co libro, non? Penso que estamos nunha era demasiado televisiva e oral e de imaxe, e a leitura é importante, porque é un contacto máis fondo, non? Máis penetrante. Por eso, disparar os versos e escapar, ou escoitar uns versos e escapar, non produce. O importante é que os versos vayan penetrando dentro da persoa con forza, con seguridade. Porque as palabras no ar as leva o vento. Pero en fin, vamos botar ao vento algunha máis palabra. Neste momento, eu posto a homenaxear aos poetas populares, pois claro, quixera que estuveran aquí os poetas populares, se deberán de estar aquí na tasca, non? Con nós. Pero ben, espero que logo os atoparemos. Eses dous, Pepe e Cecilio, os conocedes perfectamente, para min son xente que tamén constituín fitos na miña carreira literaria, é dicir, neses anos en que medramos e que nos tiñamos que orientar na vida, de alguna maneira, cando imperaba unha dictadura que te negaba o galego, onde aprendimos o galego? Pois eu aprendino nesta xente, é dicir, con Cabeciña, con Cecilio Rial e o seu amigo, o meu tío Emilio, eran amigos os dous. Mentras fun a América agora o tío Emilio morreu. Estes foron os meus Catedráticos de galego. Pepe, por exemplo, me ensinou a calzada romana que hai en Nerga, me ensinou a maneira de ir andando desde Cangas hasta Donón. Ningún catedrático de historia en Galicia me ensinou que había monumentos, pedras históricas importantes e había esta xeografía de praias tan fermosa que se podía recorrer a pé perfectamente. O sexa que eu agora claro, non podo pedir un aplauso para eles, pero eles, esta xente como o Cabeciña, o Pepe o poeta, pois, que mantiveron a chama da poesía e do galego, do contacto coas praias, cos costumes nosos, son verdadeiros catedráticos de amor ao noso. Esas praias que aínda nos quedan nos versos de Ana Romaní, pois xa se vai vendo o terror de que vamos perdendo, no? Vamos perdendo as nosas praias, vamos perdendo o noso campo poético e vital. Entón, penso que o poema máis axeitado para este momento é unha carta que eu escribín desde Tarragona nos anos 70 a tío Emilio e aos seus compañeiros os mariñeiros de Cangas. Foi a raíz de que eu leín nun xornal que había unha intentona, parece que os camiños están indo por aí, de privatizar praias, non? Penso que temos que exercer unha certa pedagogía de rebeldía, que hai que rebelarse, así como nos rebelamos contra a maratona de correr de tasca en tasca e agora estamos aquí tranquilos e falamos cousas verdadeiras con calma, non? Penso que estamos dicindo unhas cousas que hai que reflexionar, porque en 10 minutos non se pode soltar, ter un contacto coa xente. Así como nos rebelamos e xurdiu algo positivo, pois hai outras rebeldías que temos que exercer. Ei, mariñeiro, tío Emilio, que fas aí por Valea coa perna coxa, xa vello na túa vella gamela? Con gorxa arriba e abaixo, vas coas nasas e a patela? Saes ao mar na tardiña, cando a ría se aserea? Que fas na forza do inverno? Ti solo entre vento e néboa, nos caboucos de ondas hirtas, entre o roncallo e as pedras, ti solo coa perna coxa, vello, na vella gamela. Ei, mariñeiro, non cales, berra aos ventos a protesta dos homes que dende nenos a ese mar riso se entregan e que na noite en silencio collen pra todos a pesca, sardiñas tesas, corvelos, sollas, congros, fanecas, pra encher a tripa o ricacho ou o que te esqueza e desprecia. Ei, mariñeiro, non digas que vas canso e que te deixas adurmiñar polas ondas que radian falsas novelas ou coas mentiras preciosas televisivas e lelas. Non te enganen, meu amigo, firma o teu brazo, protesta. Agarda, non perdas pulo, ten firme na man o remo. Quero ir ao mar, tío Emilio, contigo de mariñeiro, vogaremos cara ás illas de fora o mar aberto, encherémonos dos ouros do sol e vento mareiro, poñerémonos lourados, cheirando a peixe verdello. Ti me ensiñaches palabras con que agora escribo e berro. Escoito o mar, a deprende con el e cos compañeiros, non a deprendas mentiras dos que teñen moito verbo e che falan nunha lingua de pinchados e soberbios. Respóndelles co galego que me ensinache, que corremo, dicíndolles na patela sen enlevos, como o mar de claro todo e sobre todo cos feitos. Non te amolezas nas músicas coas que nos queren ter presos, ti me enseñache as palabras, pero a verdade é o que quero. Ei, mariñeiros de Cangas, arriba, arriba, soerguervos! Muchas gracias. Moitas gracias a todos. E temos un compañeiro, un dos novos poetas que quería ofrecernos tamén unhas verbas, que Manolo Sío, coido que moi cortiñas porque imos indo cara ao batel. Manolo Sío é outro home que informalmente está facendo cousas en col da cultura, en col da poesía. Bos días, quero adicarlle a esta xente fenomenal do Comando Cultural Concellas unha pequena peza que tamén fala un pouco da auga. Chámase O Muíño Fanao. Prateadas augas de montanas altas, peregrina sin pés sin alas, lavandeira doce, refaixo de fina escarcha, dona do fiel muiño que mentras traballa canta, recio artesano que entona longas, longas melodías brancas, recuncho dos probes, niño das arañas, cubil dos morcellos, descanso das ánimas. Pai vello que moi canso morre, fanado e dormido, se a dona non baixa das montanas altas. Gracias. Verdadeiramente fantástico, Manolo Sío E ademais eu coido que ten o seu sentido, porque eu cando falo de Cangas, eu coido que Cangas non é somente mar, Cangas é mar e máis é terra, terra de mariñeiros e de labregos. Graciñas, Manolo. Graciñas a todos e logo estaremos xuntos no batel. Eu vou ler un só poema que é un pouco a saudade do astronauta galego, que tamén o ha de haber. Fálame musa do varón famoso que desde o fondo das estrelas canta e retomba nos mares a voz rouca, o brado da saudade máis profunda do cosmonauta solitario e único que na dorna do tempo vai tecendo canto elemental do pai Ulises perdido nas galaxias para sempre. Fálame do guerreiro entusiasmado, domeador da luz en raudas naves, dun amor primitivo que non trara, do home simple que en antergas eiras o ferro ensanguentado da vitoria alzou terriblemente e logo fora pola ira dun deus lanzado ao espacio por homes nunca dantes navegados. Dos verdes eidos da amorosa patria, onde de neno recolleu amoras, onde seu pai coa aguillada ao lombo leva en carro de bois o viño novo e bailan no lagar as mozas núas, mármore lián e lindo a pámpano, onde asubía o merlo ao por do sol de ponla en ponla da figueira umbrosa. Do seu primeiro amor, o mel silvestre no labio dunha moza feiticeira, ese primeiro sangue que rebenta como unha flor no peito namorado. Meu capitán, canta fondura tiña o argalleiro corazón que agora vai malferido pola estratosfera. Outros son os navíos, outros mares os que cruzas cantando, meu amigo, que afías a saudade. Como antano afiara o bronce nas batallas, a forza nuclear que te dispara a 1 millón de quilómetros por hora deixa un ronsel de soños nas ribeiras doutro soño vivido eternamente. Moitas gracias. Vamos a ir á rúa. Este poema leva unha cita de Antón Avilés de Taramanca, que está aquí, e di así a cita: Quen non viu o soldado chegar ás portas da cidade cheo de cicatrices florecidas? Se tivésemos un corpo feito de violetas, non teríamos hoxe tan anguliada alma, sulagada nunha noite sen abrente posible, nunha escuridade aceda e eterna. Ficamos dislocados de calquer tempo, lonxanos a calquera novo verso de vento. É que a vida nos queima como a morte, unha morte lenta de todos os soños. Se tivésemos uns dedos floridos de violetas, poderíamos quizáis esquecer tanta espiña clavada e acariciar as verbas lucidas que amamos. Por que, amigo, temos que morrer nas gaivotas sen chegar ao outro mar, o do silencio? Non temos os ollos cubertos de violetas e así é a nosa ollada un campo ermo, un oco infindo onde se perde calquer guerra, calquer loita pola certeza. Se tivésemos violetas nas mans e gaivotas nos beizos, se tivésemos gaivotas nos soños e violetas nos versos, que faríamos con tanto medo? Non hai violetas, e o camiñar é canso e vello, e súlcannos a piel cicatrices sanguentas, e son valeiros os silencios que pretendemos. Temos tantos mortos nos soños. Así, ficamos chegados a este punto, onde a verba se fai cada vez máis inútil e máis imposible curar as feridas abertas. Damos paso así un pouco maratoniano ao amigo Bernardino. Bernardino penso, coido que non é preciso a presentación, é o noso Bernardino, o poeta de Cangas, e que nos vai facer tamén algo en col da poesía popular da nosa tradición. Ben, nesta maratona, nesta carreira, dun disparo. Xa unha vez me tocou disparar este poema nun vehículo pequeno co motor encendido, porque o altoparlante só funcionaba co motor encendido. Entón alí, tremendo, con certa violencia e certa presa, tiven que disparar este mesmo poema que vou disparar aquí. Non é un terrorismo o que queremos ver, pero, en fin, queremos traer a poesía que me parece que nace do silencio, da tranquilidade, da contemplación. Xa vexo que hai unha certa apetencia de poesía tamén nas tascas de Cangas, do cal me alegro moito. Entón, eu, como se trata de, sobre todo, unha homenaxe aos poetas populares, que agora espero que atoparemos por aí a saída da taberna, os versos que eu quero recitar máis ben teñen relación con esta xente, claro, con Cangas e cos mariñeiros. Este poema, tamén, igual que outro que disparei no Bar Celta, foi motivado polo mesmo asunto, que é a privatización das praias, este asunto dos negocios que se van metendo, por aí as bateas, os mexilóns, onde antes nos bañábamos tranquilos, o mar penso que é de todos nós, non? Pregunto aos homes e ás mulleres do noso mar. Mariñeiros de Viveiro, Fisterra, Caión, Malpica, Pontevedra, Arousa, Vigo, A Coruña, Noia, Muxía, pescadores e peixeiras, mariscadores das rías, e quen son os areeiros, e os cons, e os faros, e as illas? De quen son brisa e gaivotas, a escuma que vos salpica, as ondas fortes trullando e acobexando as sardiñas? De quen o verdello, a area, os laños, as ardentías e as nécoras e centolas e rodaballos e minchas Senón no que no seu rostro sinte do mar serpa e tinta, que enfire as mans nos mariscos en remos, sales, espiñas, fugas, maromas ou lemes, quen se molla en auga fría, cuida nasas, barcos, pesca con redes, con liña ou fisga e pasa noites ao axexo, con calma ou con maruxía, quen mira a morte de perto, nas galernas da invernía, decídeme de quen son, praia, areas, augas, ría. Continuamos co recital e a próxima empresa que se nos brindou é o Bacén. Gracias, perdón, é o Porrón, gracias a Xixo Barreiro e ao Bacén por brindarnos o seu espacio. Cito que estivo xa facendo unhos poemas mentras que non chegaba a outra xente. Poderedes escoitalo no Bacén. Gracias. Está soando esto? Sí. Cando eu cheguei, vai agora algúns anos, despois de 20 anos de exilio, atopeime que os americanos estaban no Barbanza montando un ollo máxico para controlarnos a todos. Aínda están aí. Este poema que eu publico no meu libro O tempo no espello é a miña protesta. Hai que matar a Superman. O paxaro, o morcego multicolor, o miñato de pouta biónica que ha de beber os catro ventos do noso monte sagro, onde cantaban os druidas o himno megalítico do chobo e prendían a labarada popular con cerne de carballo milenario. O paxaro terrible de ollo perpendicular no firmamento que vai encher de bosca nuclear todos os cómaros de noite, da curota e do confurco. O paxaro da morte vén voando e temos que avisar a toda a xente. Onde cantaba a fonte, onde libremente cantaba o pallaso e a cotovía desfiaba cada serán a súa cita de música, onde o corvo cero e antigo ollaba como un patriarca desde o cume máis alto, onde o polvo salvaxe proclamaba a súa liberdade constitucional, apuntouse o gringo co seu aparello terrorífico. Ai do Barbanza, amigo, de cervos fuxidíos e de lobos que agora ouvearán nunha gaiola. As pedras do altar da nosa patria serán agora o watercloset de luxo do home de Minnesota, primitivo no seu furor, bufando no seu búfalo interestelar e cantando seu cántico de anxo depravado ou de animal depredador. Temos que construir a catapulta tridimensional ou a bandalla de 500.000 arroas forza para esmagarlle os collóns a Superman. E vén voando. Están todos os símbolos antigos no fío da hecatombe. Pero no corazón da mocedade da miña patria érguese agora un berro que xa nunca se poderá apagar, senón con sangue. E temos que avisar a toda a xente. É preciso a carraxe, acumular furor e dinamita, erguer o estadullo atávico que brúe no epicentro para escorrentar a besta apocalíptica e atobala cun pau de ferro atravesada nos rins na súa plataforma unicelular de aceiro inoxidable e que poidan brincar os nenos ledamente. Moitas gracias. Moitas gracias, Antón. Agora é o turno de Sito Pena, é un poeta novo de aquí do Morrazo. Vai ler en dous dos seus sonetos feitos ao estilo clásico, pero eu quería pedir que aplausárades a presencia dun dos homenaxeados, que é Cecilio Rial, que está por aí. Por favor, prégovos un aplauso para él. Recibe. Por favor, Sito. Pancita, eh? A ver, galleguito, eh? Faltaba só, non? Antes de Sito parece que por fin que Cecilio, que lle bota todo o peito que ten, aínda que non se atrevía estes últimos días a ler un poema, Cecilio, un dos homenaxeados neste día de hoxe, vai ler un dos seus poemas. Mentras el lee, eu voulle aguantar o micrófono, que é moito mellor. Bueno, amigos meus, estou moi contento con esta homenaxe que me fan estes poetas que veñen os homes de moi lonxe. Eu xa saben que non sei moito galego, que non estudiei, nin o estudio, pero vou a ler unha poesía dos mariñeiriños, que é o que máis me gusta a mí. Meus amigos mariñeiros nunca saídos do mar, noite e día traballando, moitos quedaron alá. Con temporales e chuvia, lonxe da nosa terriña, pensando nos nosos fillos e nas nosas mulleriñas. Noite e día o temporal sin podernos descansar, sen ver o ceo ni as estrelas, na máis que o soberbio mar. Xa vedes, meus amiguiños, a vida dun mariñeiro. Esta vida nunca é paga, que vale moito diñeiro. É triste salir da casa buscando un cacho de pan, esperando polos fillos pa que os deas na man. Túa naixiña esperando a que ti chegues do mar, coas aguas nos ollos e non te podo abrazar. Como queda unha naixiña non ver chegar os filliños e pensar que lle quedaron tirados polos caminos. É moi triste a nosa vida, sales con tanta alegría, salir ás 7 da tarde para morrer no outro día. Galicia quedou de luto polos fillos que morreron ao lado das nosas portas e moitos non apareceron. E aquí termina esta historia destes pobres mariñeiros, a Virxe por eles, que son nosos compañeiros. Esta é unha mostra da poesía popular, da auténtica poesía que se no pobo. Por favor, Sito, cando queiras. Hola, boas tardes. Vou ler dous sonetos. Están feitos os dous sonetos que vou ler co metro clásico. O primeiro é o título é un xogo de palabras. Titúlase Son soneto, o sea, xogando con soneto e máis son, pardo. Virá cando tempo a neve forte dun ocaso ruín e bolsallento que nos ha xiar en todo momento a vellez e estragarnos ao porto. E cando tempo tamén virá a morte de fuscas entrañas e frío tento para nos botar de perda o alento, mais nos encher de careixas a sorte. Pero mentres por vir estea isto, a folgarnos o eu déase ledo, a se fartar de ser, érgase listo. Que non se aquele con afán tan cedo, por saber a hora do fin previsto que fará co corazón quede quedo. O segundo soneto leva por título A dona vai branear area do mar. Xa os teus ombreiros dondos carrexan a cor morna morena da raiola estival e xa o teu van controla a medida fiel que os homes desexan. Xa as túas pernas feitas reflexan luxuria e unha faísca frívola, xa se adianta o teu pudor de mapola para que con máis cobiza te vexan. Xa obscenas comenencias viriles esparan coma pingas de baballa pola hondopura das túas coxas e con reollos furtivos febriles xa só te miran de esguello e navalla porque temen as túas uñas roxas. Gracias. Isto é un dos novos valores da poesía do noso concello. Entregaríalle a este compañeiro que, por favor, cando recite, este caladiño. Nos vamos, por lo menos eu, penso que son o mínimamente internacional como para escoitalo, pero, por favor, estoulle pedindo que este caladiño, por lo menos por respeto á xente que aquí está traballando. Non lle prohibimos de que tome viño, pero que non fale mentras que se recita. Bueno, o Comando Cultural Foucellas está a artellar este recital de poesía en homenaxe aos poetas populares. do Concello e, máis puntualmente, aos ben coñecidos, o Pepiño Poeta e a Cecilio, que antes aquí nos dignou coa súa presencia. Eu quero agradecer ao compañeiro, por favor, si hai alguén que eu non sei, que lle metan un esparadrapo a este, que ademais creo que nin siquiera é español, co cal non quero recriminalo, pero que se cale, por favor. Quería decir que quería agradecer ao Antón Avilés de Taramancos pola súa presencia, a Ana Romaní, ao Bernardino Abraña, a Sito e a Manolo Sío, que é outro compañeiro que tamén temos por aquí. A todos un forte aplauso porque, de verdad, son os que realmente fan realidade o día de hoxe. Aplaudide, por favor. Bueno, estou xa, pero cortiño, cortiño. A meta do Comando Cultural Frouxellas, ou unha das metas é espallar a cultura, como tal, pois continuamos co espectáculo de a poesía. Ana Romaní é unha das grandes promesas da poesía galega. Bueno, e aparte xa que vos quería falar de un libro que está a punto de editarse, que é Palabras de Omar. Ana Romaní con vosco, homenaxe aos poetas populares, a Cecilio e a Pepín. Ana Romaní, gracias. Este poema leva unha cita de Pablo Neruda que di así: Siempre, siempre te alejas en las tardes, hacia donde el crepúsculo corre borrando estatuas. Pousarei a cabeza no teu ventre, son gaivota ferida de amor e sangra a noite no cabelo claro do silencio. Hai palabras que non dixen nunca, e no meu ausencia cando perdo o son dos teus pasos nas pedras brandas da cidade que me vive e me entristece nas tardes. Pousarei a agonía de estar sen ti, levemente construída a casa que te reclama. Cando esquezo o verso e maldigo o tempo que vivo, tan lonxe está o templo que habitas. Deixo que o día fuxa paseniño, ao contar das horas que te invoco, e enumero cada lúa que me dois nesta ausencia de crearte no desexo. Deitareime suavemente no teu ventre, son gaivota ferida de amor e agardo albas que abrollen do olvido. A Manolo Sío vamos deixar para ou xa, cortiño. Manolo Sío, un amigo que tamén está a colaborar coa nosa festa. Manolo Sío, xa. Pois sí. Loureiros feridos, silveiras agrestes, néboda sin cheiro, ferruxentas augas de mares e ríos, de lagos sin peixes, berrádelle aos homes, bestas indoentes, imos xa moi cansos, doídos, morrentes, milleiros de pinos cerrados de toxo, paxaros sin niños, covas do raposo, quixeran fuxir como cans rabiosos, perto das entranas, quizais non hai todo. E ahora xa connosco Bernardino Braña, que ben é conocido por todos os que aquí estamos no mundo. Bernardino Braña, o noso poeta. Teño que coller dous micros e un libro e non me collo moi ben. Agora unhas gafas, esperade. Coño aquí un pouco. Que che boto unha man. Aí vai. Isto é unha maratona. Bueno, penso que Bernardino que me vai facer algo do un dos seus últimos, ou do último libro, El último, sí. O noso amor e os peixes. Ai, sí, que maratona esta. Bueno, alá polo bar Celta botei unha composición que falaba claramente do tío Cilio como un mariñeiro, símbolo dos mariñeiros, non? Despois no papel outro tamén aos mariñeiros. Aquí vou lanzar unha oda aos homes da miña terra que tanto traballan terra como mar, que hai os simbióticos, non? Que unen o traballo no mar e a terra. E vós, en pés, materia ou tercos, rudes ardores, río, arriba en terra ou vento, cara ao mar do diario do infinito. Vibrada ese compás do mar e a terra, campa dos verdes, mar de azul ferido. Erguédevos, meus homes, do recuncho aldea dos cadullos, dos tristeiros portos, desfieñados fíos, coas vosas mans de bosta, coas lavadas nas algas e verdellos, polos mares abertos e os baixíos, co encallecer da fouce e do remar seguido. Proclamade ben forte que existimos, en pé, rostro pra chuva, duro trebón, saraiva, norte frío, os que a sachar trincades esta vida en ritmos, rítmicamente estercos dos cortellos nutritivos, rítmicamente os barcos a enxendrar camiños. Dese negror da terra, a levantada en máis brillantes e flexíveis vimbios, sempre a turrar do carro polo monte en bruto entre mil penedías e mil chíos, cara un mañá de peixes e de leite máis novo en branco limpo. Quero beber agora nas tabernas con vós o caldo en cunca da mistura, a aperta de mar e terra, con amor de amigo. Moitas gracias a don Mariano, unha forma de expresión do recado popular a todos. Graciñas a todos, continuamos coa marcha aínda que un pouco maratoniana e seguimos por o Lucense, donde continúa a festa da poesía, homenaxe aos poetas locais. Queremos agradecer tamén á empresa O Porrón por habernos facilitado xentilmente os seus locais para facer realidade esta festa, este espallamento da cultura. Decirvos que o Comando Cultural Couseiras, unha das súas metas tamén é o intentar que os que estén nas súas mans, que xa é hora, necesitamos unha casa de cultura, necesitamos unhas bibliotecas que aínda non temos, aínda que temos outras moitas cousas, non temos medios para espallarnos dentro da cultura. Graciñas. Unha cantante que cantaba disco 1300. Da poesía da nosa terra, imos presentarvos aos catro poetas que hai hoxe. En primeiro lugar, Antón Avilés Taramancos, autor de, basicamente, dous libros, A froita e o caramelo, editado alá polos 50, 60, e Cantos Caucanos, editado nunha editorial galega en Barcelona hai moi poucos meses. Antón Avilés, un dos participantes nesta homenaxe a Cecilio e a Pepe, vai vos ler agora un dos seus poemas. Dos meus 20 anos de exilio americano, quizáis unha das cousas que recordo con máis cariño é o meu tempo na guerrilla. Eu vou a dedicar a un vello guerrilleiro amigo meu que se chamaba Nereo este poema. Un punto negro que atravesa a planura na derradeira luz do día. Unha xarada de garzas reboa a seu redor. Ven como o vento recollendo a vacada. É Nereo. O seu cabalo é negro como a noite, alto e feliz, é o dono da campiña. Nereo vén descalzo con esporas de prata. A súa voz é firme, a súa man cando se abre é a man máis amiga, é como un niño que podes chegar de madrugada, ou unha casa grande que ampara a moita xente. Unha man morna e forte curtida na guerrilla, compañeiro. Descabalga a modiño conversando coa besta. O cabalo é a súa única fortuna, é o único ben que necesita. Forma parte de seu, prolongadura do seu corpo ensumido en xinete, áxil no ar, lento ao pisar a terra. Debaixo do chapéu de feltro negro os ollos negros furan o infinito. Nada se move en torno seu sen ser apercibido, unha faísca de ternura ou a dureza do aceiro. E Nereo, E o seu chaleco de augardente do Cauca compártese nun richo, como se de súpeto todos os homes foran libres. Cando o aroma do café invade a noite, Nereo estende o seu petate. Lembra quezais a súa terra longa, as planuras do Meta onde se pode cabalgar mil días. E o seu cantar rompe bronco e zangarrea no tiple ese xoropo de terra aberta e quente. Sobre la pampa la palma, sobre la palma el lucero, sobre mi caballo yo y sobre yo mi sombrero. Ana Romaní. Sí, ten unha taciña. Ana Romaní. Ah, unha cunquiña por aí, que está a piques de editar o seu primeiro libro, Palabra de Mar, deste libro das probas de imprenta, porque está, pois, veu a Vigo, entre outras cousas, por estas probas, vai vos ler unha das poesías. Polo tempo de amor que non veremos, polo día con luz anovadora de esperanza, pola noite de estrelas brancas amencidas, brindo hoxe, neste tempo. Pola noite que nos veremos vellos, nun túnel sen remate nin comezo, contando a cotío historias xa vellas, chorando as tristuras que esquecemos. Ti estarás ao meu rente, perto da agonía, como a todos os corpos encalecidos e mouros que apostaron polo amor desde o verso, desde o mar, desde tanto silencio. Debruados como a cabalos sentenciados a unha morte compasiva e lenta, reducidos a esqueletos camiñantes que choran polas rosas e bican os insectos. E é que levamos tanta verba ás costas, tanto pensamento que nos envolve, tantos sentimentos agachados nos mantelos, que ata polas azas feridas das gaivotas tragamos as bágoas que verquemos. Amamos tanto a noite como a brente. Amamos a palabra polo silencio que a rodea e as gaivotas polo mar que as enche, polos carabeis que levamos nos ollos, polos sangues que evitamos, polas estrelas que prendemos nos cabelos e a paz que nos cubrirá o corpo nalgún século. Brindo, brindo polo tempo de amor e aposto polo verso. E despois de esta maravilla de Ana Romaní, vamos a pasarlle xa a palabra ao compañeiro Bernardino Braña, o poeta de Cangas. Entón, aínda que temos dous poetas máis, Manolo Sío e máis Sito, deixarémoslo pa seguinte parada, dado que polo tempo que se nos foi amontonando. Bernardino Braña. Bueno, bos días ou boas tardes. Estaredes aí algúns boas noites. Este é un primeiro intento de contacto de poetas de Tasca, a ver como se vai no futuro mellorando. Espero que sí. Se hai bo viño e tempo e ganas, pois entón, Oye, aquí, mellor aí. No, agora no. Penso que Cangas é terra de mariñeiros, pero igual que toda esta zona das Rías Baixas, ten unha serie de traballadores, coñezo varios, vos coñecedes varios, que traballan tanto terra como mar. Teñen a marea, teñen o campiño. Entón vou recitar Oda aos homes da miña terra que tanto traballan terra como mar. Estou a ti. E vós en pés, materia ou tercos, rudes ardores, río, arriba en terra ou vento, cara ao mar do diario e do infinito. Vibrade a ese compás do mar e a terra, cámpanos verdes, mar de azul, querido. Erguédevos, meus homes, do recuncho aldea, dos cadullos, dos tristeiros portos, desfiañados fíos, coas vosas mans de bosta, coas lavadas nas algas e verdellos, polos mares abertos e os baixíos, co encallecer da fouce e do remar seguido. Proclamade en gran berro que existimos, en pé, rostro pra chuva, duro trebón, saraiva, norte frío, Os que a sachar trincades esta vida en ritmos, rítmicamente estercos dos cortellos nutritivos, rítmicamente os barcos a enxendrar camiños, dese negror da terra a levantada en máis brillantes e flexíveis vimbios, sempre a turrar do carro polo monte en bruto entre mil penedías e mil chíos, cara un mañá de peixes e de leite máis novo en branco limpo. Quero beber agora nas tabernas con vós o caldo en cunca da mistura aperta do mar e a terra, con amor de amigo. Moitas gracias a todos. Imos agora cara a Arturo, ao da Mancha, ao Ribadavia. Seguramente estarán a tomar café xa os siareiros pero nós seguimos con Miño porque estamos nela. E leremoslle lá os poemas a xentiña. Por Dios, non, nunca me acordo. Sempre me acordo da fotografía porque é o máis sabroso. Vai vos ler algún poema deste libro. Antón de Taramancos, un home de Noia, presidente da Asociación de Escritores en Lingua Galega. Moitas gracias. Eu vou vos ler agora un poema, xa vimos, de moitas tabernas, de indios, e tal, e hai que ir lendo cousas diferentes. Cando un pasa tantos anos fora como eu pasei, e cando a un lle nace un fillo fora do seu sitio, fora da súa terra, sinte unha anguria desesperada. Isto é o canto ao nacimento do meu primeiro fillo en terras americanas. Cántico de anguria e de esperanza para arrolar o meu neno. E trae unha cita do Evangelio que di: e vin un ceo novo e unha terra nova, porque o primeiro ceo e a primeira terra desapareceran e o mar xa non existe. Apocalipse 21:1. Meu fillo, meu carballo pequeno, gomo da canle vertebral, semente miña aberta na saudade, que tempo de vivir ferozmente se aproxima o teu ollar aínda abraiado e puro, que tempo nuclear aquel outrado meu capitán vai ser a túa vida. Días irán a marear teu sangue, días de aceiro, de rósprego e carrasco. Acaso a pomba aniñe proxeitís bombas de alto poder, morte alxebraica, e sinto o berro do teu pequeno corazón, o eco da miña voz multiplicada na túa gorxa feita para o canto. Meu fillo, meu amor, miña cobiza, quero falar contigo docemente, semear no teu peito a miña esperanza, os meus soños de home, a miña terra, esa terra lonxana que me unxe a túa frente americana, a terra que me queima profundamente, queito dos teus avós por parte miña. E digo este cantar na seguranza de que ha de confortar a túa loita esta palabra terra, semellante a abrir coiteladas da ledicia. Veño, meu fillo, dun país sinxelo, de homes a cada paso soñadores, criaturas de man encarecida, de peito aberto, homes de mar que esculcan horizontes, labregos investidos pola melancolía. Dicir patria ten algo de sabor a centeo, de nai pedindo auxilio aos catro ventos, camaradas perdidos no abrazo do derradeiro. Todo isto que encontras no calor do meu peito, o rumor do granito, da chuvia, da morriña e a voz da miña patria que te ampara a ti, nado na ausencia, a ti miña semente en terra allea, tan inocente xa crucificado. De min non terás nunca herdanza máis segura que este ouvear de lobo nos camiños da vida. Esta terra lonxana que te ofrezo é unha ferida que hai que ir abrindo sempre. Tempo de profecía vas a vivir, meu fillo. A besta aceite, o fogo desbordado, espadas de dous gumes no verbo dos arcanxos, Pranto de quen rei eólico e temporais que queimarán o mar. Ai do navío, tempo tamén pro amor máis forte, polos abandeirados do futuro, alicerce da paz e da campá, da feliz moradía e da promesa. Cando sexas un mozo ou cansado, e sintas o sangue axuellarse nos cánondes do cerebro, o que matou un monstro que arrepía de medo, volve ao eido que un día teu pai abandonara, á terra simple, a esa hoxe bien corde, e a cor meu amor, descansa, durme. Señores, esto lle vou aclarar ao pobo de Cangas, que é un amigo, e estou moi contento con o que fixeron estes homes, que veñen de moi lonxe a facerme esta especia, un pouquiño que eu pa min este é un galardón que eu creo que o pobo estará encantado, e eu máis que eles. Así que os vou a ler ahora por o pobo de Cangas un recital, non sei se vos gustará moito, pero se non vos gusta, perdonen vostedes. Santiago de Compostela veñen moitos estranxeiros por mirar a catedral e máis o botafumeiro. Ten o mellor de Galicia, que non hai no mundo inteiro, en caña, viña e patacas, e máis uvas do Ribeiro. Veñen moitos estranxeiros e veñen a visitar, cando chegan a Galicia xa non se queren marchar. Que bonita estás, que bonito están os campos hasta dá gusto miralos. Teñen verduras e norias e greos de Santiago. Temos o mellor de España visitando o mundo inteiro. Eles lloran por Galicia, donde naceron primeiro. Danos gusto ver os carballos voar as brisas co vento. Voar o vento coa brisa, parece que están chegando mismas costas de Galicia. Miña Galicia querida, sempre estou pensando en ti. O día que eu me morra hei ser enterrada aquí. Esta cousa xa acordei que irían ás 10 do día no amigo Bernardino esta gran poesía. Bernardino Graña e casi si non lles parece mal aos outros dous compañeros Manolo e Mansito, casi deixábamos a vosa actuación para último, porque a taberna do Bernabéu creo que pecha polo mediodía e ao mellor tomamos a pechar. Entón, Bernardino Graña vai ter unha cousa do noso amor e aos peixes. Esta é unha aventura de andar así nas tascas da poesía, un pouco inxenua, pero ben, positiva. Sí. Penso que a longa, máis que a corto prazo é positivo ese contacto. O amigo Cecilio Vial mencionoume nos seus versos e me sinto moi honrado. Eu quero recitar unha composición que menciona Este poema menciona a un gran amigo del que se nos foi, tío Emilio. Entón vou recitar este poema que xa dixe noutra tasca, é unha homenaxe a, non a un home concretamente, senón aos homes de aquí, desta zona marítima, que son os nosos catedráticos de galego, e de experiencias e de contacto coa realidade. Carta a tío Emilio e aos seus compañeiros, os mariñeiros de Cangas. Ei, mariñeiro, tío Emilio, que pasa aí por Valera Coa perna coxa, xa vello, na túa vella gamela. Con vós arriba e abaixo, vas coas nasas e a patela. Saes ao mar na tardiña, cando arrías a serea. Que fas na forza do inverno, ti solo entre vento e néboa, nos caboucos de ondas irtas, entre o roncal e as pedras, ti solo coa perna coxa, vello, na vella gamela. Ei, mariñeiro, non cales, berra aos ventos a protesta dos homes que dende nenos a ese mar rixo se entregan e que na noite en silencio collen pra todos a pesca, sardiñas tesas, corbelos, sollas, congros ou fanecas, pra encher a tripa ao ricacho o que te esquece ou desprecia. Ei, mariñeiro, non digas que vas canso, que te deixas aturmiñar polas ondas que radian falsas novelas ou coas mentiras preciosas televisivas e lelas. Non te enganen, meu amigo, firme o teu brazo, protesta, agarda, non perdas pulo, ten firme na man o remo, quero ir ao mar, Emilio, contigo de mariñeiro. Vogaremos cara ás illas deica fora o mar aberto, encherémonos dos ouros de sol e vento mareiro, poñerémonos lourados, cheirando a peixe verdello. Ti me enseñaste as palabras con que agora escribo e berro. Escoito o mar, a de frente con el e cos mariñeiros. Non me defendas mentiras dos que teñen moito verbo e que falan nunha lingua de pinchados e soberbios. Respóndelles co galego que me ensinache co remo, dicíndolles na patela sen enleros, como mar declaro todo e sobre todo os feitos. Non te amolezas nas músicas coa que nos queren ter presos, ti me enseñache as palabras, a verdade é o que queremos. Ei, mariñeiros de Cangas, arriba, arriba, sorregueros. Como pensábamos, parece ser que a taberna do Bernabéu xa está pechada, entón xa o que facemos é continuar cos dous poetas que nos faltaban por estar aquí e que vai presentar xa o compañeiro Pepe Curral. Ben, en primeiro lugar, vai ser Sito Pena, é un home de aquí de Cangas, un chaval novo, ten como un libro a facer, chama Seis meses en alta mar, Malenconía a terra firme. El vai ler agora algún dos seus poemas e aos que nos estades seguindo todo este día de hoxe, todo este longo día de hoxe, por todas as tascas populares do Concello, queremos avisarvos de que no Bernabéu non, no Bernabéu están comendo, está Viví, que hasta están todos a comer alí, pois, por esta tardanza, por ir ser odios, xa non queda ninguén, se laiamos o asunto, e dámoslle paso xa a Sito Pena con algún dos seus poemas. Hola, boas tardes. Vou ler dous poemas que fixen eu navegando. O primeiro titúlase Naltamar. Naltamar, por non ver terra, síntome pau, mástil sen vela. Naltamar, por non ver terra, síntome nao contra a peneda. Naltamar, por non ver terra, síntome peixe xa na patela. Por non ver terra, nin unha illa, nin unha pedra. Naltamar, por non ver terra, síntome igual ca nunha cela. Por non ver terra, nin unha illa, nin unha area se queda. O segundo poema titúlase Proa. Avante forza, proa, avante peito de cuneiforme vontade, Contra o lonxe que agarda remoto detrás do longo horizonte, cercano detrás do medo á distancia. Avante forza, proa, avante mar adentro. Non te deteña a chaga da lembranza nin a sombra asasina da fatalidade. Avante sempre, proa. Unha das vozas vivas da cultura de Cangas tamén é Sito Sá, un dos novos poetas que están a facer grandes cousas en col da cultura. E xa remataría este acto outro compañeiro que le digo que Manolo Osío e que le vai facer algo, un canto tamén a proa e adicado aos poetas populares, máis concretamente dedicado ao Cecilio Rial e máis a Cecilio Otero. Boas tardes, me parece algo fenomenal esta xuntanza así por o publicitario. Entonces, xa que se falou do mar, se falaron de moitas cousas, eu vou facer un poema, xa que estamos no tempo delas, a Camelia. Na Galicia un cardenal e polo medio de inverno atópanse con lenicias pinos castros, pan centeo, Arbres doces moi floridos dende moi lonxe viñeron a esta terra que é nai e amamantou os camelios e pros que poidan voltar sempre ten un pensamento. Boas tardes. Graciñas por todo, coido que Cangas hoxe está a vivir un dos importantes días, a festa da poesía, a festa do que é a comunicación entre as xentes para o seu mellor entendimento. Eu coido que con este acto o Comando Cultural de Cellas o que quere pretender é unha mellor calidade de vida e un mellor entendimento entre os homes. En nós está o seguir ou non seguir. Pero tamén quería insistir que o Comando Cultural de Cellas está dicindo o compañeiro Pepe Currás que hai que repetir xustamente. Eu non sei se recordades que fai, cando morreu Serafín, fíxose un recital de poesía que nas monxas porque se nos negaron outro tratar, porque dá a impresión de que cando hai xente que quere facer algo, dá a impresión de que é para o seu bolsillo. Non, non, é todo o contrario, porque o que queremos é todo para os demais, para nós. Fíxose nas monxas, foi un recital realmente colosal, nun local determinado. Hoxe, o que pretendemos elevalo a donde temos posibilidades, xa sabemos que a xente, que ademais é un vehículo máis de encontro entre o pobo. Por outra parte, quería facer outro chamamento, é que os que estades aquí presentes temos un monte de tabernas do cal non nos temos que avergonzar, pero, insisto, non temos unha casa de cultura, non temos ningunha biblioteca. O Comando Cultural de Cellas tamén quere levar as bibliotecas ás tabernas, xa que non hai outros medios de espallar a cultura. Graciñas a todos, graciñas a Arturo ou a empresa de Bogar Rivadavia que nos prestou o seu local. De verdad, coido que Cangas sigue estando de noraboa porque o pobo sigue estando en pé, a súa cultura, as súas raíces aí están. E un aplauso para o Cecilio e para o Pepino que non está presente. Decirvos que a continuación, nun local que vai ser en casa si algún que venga para ter tamén, vamos a facer o que vai ser o homenaje a estes homes, donde vamos a tomar algo uns viños xuntos no Carballal dos Aguiluxos. Bueno, non sei se vos apetece, como somos poucos, tamén podemos ir igual. Todos vamos a estar aí para facer realidade e para este broche que homenaje aos poetas populares Cecilio Rial e Pedro o poeta. Pepe Currás, por favor, despídete do personal. Penso que estaremos porque temos casi toda media luna. Isto de facer recitais nas tabernas acaba un como acaba, porque hai que ir correndo, hai que ir bebendo, pero tamén hai que ir escoitando as cousas boas e ir facendo cousas boas, que é do que se trata. Moitas gracias, até a próxima, que agardamos que non sexa serodia a ocasión. Máis nada, boa sorte a todos. Hasta logo. Unha casa. Vale a pena. A mí non me... Tira pa lá, a mí non me colla. Allí aquí pasan muchas cosas. A casa das Pero hai Eu podemos que este que anda por traseiro, que anda por... Ah, como non se foi estamos por outro lado. Cuidado, cuidado. Eu só non sei, mira, Ahora non hai, Ai, non sei se... A mí que coche que se va pa lá. É a luces dos coches tamén. Eu non creo cousas. Eso non, home, dis como va. Ai, hai que creer. Creo, eu creo. Eu creo que alma vida non es venida. Digo eu, pa min, vamos, eu penso eso. Mira, eu son Esa puta Colón pa... A cara toda. Regalaron. Tamén. Encontraron. Era o vello humano. Bueno, hoxe eran os Reyes Magos. Pois reivindicamos todo. Os teus pais, non? Os Reyes Magos. Non gastarás. Da Marina de Guerra. Non se No, nos andamos en plan de traballo, en plan de traballo, traballo, para a nobleza. Ai, o meu, este... Ya, son a nai de Camilo. Ah, moi ben. Moitos años. Cristóbal Colón Son hermano do pai deste rapaz. Ah, que non morreu. Non Que non chegou a morrer. Que non chegaron a acabar con el. Hai xente? Senón que se puxeron na cadea e converteuse en Cristóbal Colón. É curioso, eh? Sí. Cristóbal Colón. Evita, pero É como novela é unha Colón. Como novela é todo. A ver, aparte de que o Pero Madruga era un home do aparte de que o Pero Madruga era un home do Renacimento que usaba as culebrinas, no, o dinheiro que puxo as culebrinas para quitar a pontevedra. O que es culebrinas son uns cañóns que disparan coño fuego. Bueno, novio, sí. De tres en tres horas ou así. Bueno, naquel tempo non eran tan precisos, pero disparaban. Aquí iba mirando para o Era un home de unha cultura avanzada, Pero Madruga era A ver, pois mire, chegaba pola mañá e daba Era moito máis cabrón o arzobispo de Compostela. José Emilio. José Emilio. Que era un arzobispo de cabalo que había que quedar. Ahora non en coche. É coa tanqueta. Ahora andan coa tanqueta. Venden as campanas. Ahora andan coa tanqueta. Cuántas azafatas? Está castigado. Otro cando quer. Non nos saques moito que vamos a salir moi claros. Que arriba é fría, que Arriba España. Arriba, arriba. Arriba ou abaixo, onde queira. Parado en Santiago. Sin embargo, Ai. No, é verdad, eh. Eu tampouco. En serio. Xa moito. Estaba aí, dicindo máis vale honra sin barcos que barcos sin honra. Non había nin honra nin barcos. Nese momento non había nada. Era che de Moaña, vivía en Moaña, sabes? Xa, sei que era de Moaña. El de que vivió eso. Ten alí o pazo en Moaña. Tiña barco, pero tiña honra. Que va, non tiña nin barcos nin honra. E vergonza menos. Nin honra, nin barco, nin vergonza. Duermo na sala. Cristóbal, coño, polo menos era un alucinado. O amigo con unha idea. No, pero te pola pasta. No, Onde? Onde vais? Eu non o tiña. Onde está ese? Sí, no? No, non importa, agora non. Que tes? Pero prove, que quere? No, ahora no, de momento no. Jugando estamos xa. Queres que mirar? Van. Pois aquí estou baixando. Pero é que ten unha que... Pasa que isto creo que é pequena, Ven aquí. E tú, celtista, que pasa, tío? Porque ten un objetivo con un fertilizador de por exemplo, é unha maravilla. Bernard. Quen? É o que vai pasar, pero sí. Vai levar o Sí. Pois casi a pé. Pois casi cambiado. Tania. Tania. Ese brazo ahora. Por aí queredes tinto? Agora Antón, en maio vamos. Mamacita. Lidia, Lidia. Ese é Sale. Sale, Chucho, sale. Lidia, por favor. Non lo digo. Non saberás nin que é a túa madre. Se verá unha mancha negra, negra, negra. Que dirán que medo. E ti que? Vamos facer unha cousa que tamén quere pensar. Como era que sensibilidade. Ai, no. Non foi, non hai empanada. Vale. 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 Eu xa dixen o que é. Ahora di todo mundo fora. Eu tamén hice. Sí, arriba. Hai que subir aquela cosa aí arriba. Sí, Antonio. Quédome con el. Nós xa estamos a Xa chega. Xa non dá cebola, e que son. Moi bien. No, pero é o mismo. Obviamente. Sempre que sea femenino, mellor que masculino. Very, very. A ver, sí. Pero ata que vos Eso non lo como. Non, deixarse de borralleiros ahora, eh. Va a primeira e despois. Bueno. Manuel. Non chegará un arreglito. Te chamas do norte, non? Está grabando, non, Carlos? É un pandeiro, non? É un pandeiro. Pa ver, pois dalle despois. Sí, entón debe ser Estamos pero. A ver, Para todo. Pepe. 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 Sí, no, estamos Sí, espera que lle poño. Sí, no outro, sí, no outro. Está bo viño. Está bo viño. No, cántala. Anda, mira. Cami, que brindamos? Presente. Con todo. Ah, máis con todo, con máis aínda que hostia. Claro. Tenemos unha lección. Nós chegamos aquí un día. Sí, como vento. Que coido que estamos a colaborar coa convivencia entre os homens, non? Penso que a xente mentre estea neste tipo de cousas que nos está pegando tiro. Oye, moitas veces un tiro é a mellor manifestación de paz. Queríamos facerlle entrega simbólicamente de algo que se nos ocurriu así no instante, unha manchiña que lle fixemos aos dous, que Pepe tamén, vamos, deste certamen. Pero antes quería que Pepe Currás, que tamén xustificara un pouco por qué estamos aquí ou que pasa coa xente que nos está colaborando. Bueno, somos uns cantos, estamos os mellores, iso por descontado. Se non estamos, merecíamos selo. E hoxe ter a dous homes nados do pobo, obreiros, ambos os dous, traballando pois con pouca bagaxe cultural como teñen. Realmente, en universitarios aquí hai algún por aí, profesor e tal, que ven sendo unha cousa así como traballar arreo e non ter nome, así non vai ser nunca. Con estes pequenos pergaminos que entregamos daina deles, o seu labor, o seu traballo, diante de todos nós e diante de todo o pobo de Cangas e do pobo galego. Como non, agradecer a asistencia dos poetas que fixeron realidade este acto, como Antón Avilés, que se unen ao acto, porque benvido sea xente de paz. Tamén, como non, a Pepe, que nos agasallou con un bon viño. Colle todo, colle todo. Ves, ves, ves. E a xente que tamén nos tamén se sacrificou un pouco co seu tempo en vez de ir de vermús, tuveron que tomar chiquitos. Entonces, si vos parece, simbólicamente facémoslle acto de entrega, máis que nada é porque está recollida as firmas dos poetas que estuveron a participar neste acto e a data para nós é unha data histórica, non? Pepe Santos, Pepiño o poeta. Ao compañeiro Cecilio. A verdad que sí, Se vos parece, si alguén quere dicir algo, Eu quero dicir unhas palabras. Estivemos por varias tascas por Cangas hoxe. Vamos por aí do Celta ao Porrón, ao Batel, ao Ribadavia, a Moisés e tal, correndo dun lado para outro, pero bueno, ao final aínda houbo un pouco de sosego, de acougo, e eu lembrei no primeiro momento xa que para min estes homes, nun momento en que non había formación do espírito galego, pero había formación do espírito nacional. Eu era alumno de instituto e había unha cousa que se chamaba, unha asignatura que se chamaba formación do espírito nacional, e era desnacional, porque era descoñecer por completo o que éramos nós. Había unha xente que instintivamente resistía. E eu cando empecé a coñecer a península de Morrazo foi con Pepe. Por Viasiños, por Donón, por Nerga, por Vilanova, visitando enfermos, falándolle ao sol, ás estrelas, aos peixes, os mares, os montes, os vales, que se, e os irmáns dos homes, sobre todo os máis pobriños. Sí. Este é un dos catedráticos meus. Este outro. Fun a Santiago, fun por aí, e ninguén me falou do que era a xeografía e o que era Galicia. E Pepe e Cecilio me ensinaron a min. E a Serafín. Hoxe eu teño libros publicados, eles non. E eles son os meus mestres. Son pilares nos que me apoiei. Mentras estiven en América, tiven que chorar, porque faltaron xente. Os meus pilares foron xente así. O noso amigo Tío Emilio. E Patiño, Raimundo Patiño. E vós, sempre na miña memoria, sempre. E simplemente quero dicir eso, que son moi emocionado de ter estas bases, esta xente aquí, humilde, sencilla, anónima prácticamente, que nos ergueron os que agora aprendimos a escrever. E aprendimos a escrever en galego porque aprendimos a falar en galego con eles e a pasear polas playas con eles, a tomar marisco polas tascas con eles. Cando eu conocín a praia de Barra a primeira vez foi con Pepe, e fun a Cabo Home con el. Aquelas cachiñas de viño albariño que tomábamos en Nerga todo o mundo. E nos vides, con aqueles velliños, aqueles leprosos, aqueles enfermiños, que cando chegábamos nosotros parece que brilaba o sol. Sigue. No, non podo seguir. Sigue, hombre, sigue. Bueno, agora toca aos dous bos, a estes dous xenios. Van dar unha parrafada das boas. Pero ti sabes de memoria, Cecilio. Como era aquela das mulleres dos emigrantes? A ver, a ver, a ver, este. Teu. Que mira como eres daquela vez, eh? Como falles agora, métete, eh? Como falles. Eu teño por escribir, xa. Alá, con temporales e chuva lonxe da nosa terriña, pensando nos nosos fillos e nas nosas mulleriñas. Noite e día o tempo mariñeiro, esta vida nunca é paga, que vale moito diñeiro. É triste sair da casa buscando un cacho de pan, os filliños esperando pa que llo deas na man. Tua naixiña esperando a que ti chegues do mar, coas bágoas nos ollos e non te pode evitar. Como queda unha naixiña non ver chegar aos filliños, que lle chegou a noticia que lle quedou no marciño. É moi triste a nosa vida, salir con tanta alegría, salir ás 7 da tarde para morrer no outro día. Galicia quedou de luto polos fillos que morreron. Ao lado das nosas portas, moitos non apareceron. E aquí termina esta historia destes pobres mariñeiros, a virxen tea con eles que son nosos compañeiros. Vale. Como se llama? Momento. Santa María de Darbo. Santa María de Darbo acurrucada nun val, verde mollada de auga, nai de brancura de paz, neira pontiña que chora bágoas de espuma cristal, recorrendo corredeiras, camiños que van ao mar. Santa María de Darbo, romeira do Romeiral, pastorciña dos labregos,. Pacho dos homes do mar, dos que traballan nas fábricas en calquer posto social, virxen das cousas perdidas, muller do santo fogar. Santa María de Darbo, ermida santa e altar, un Cristo humilde de pedra morto para resucitar, coas mans abertas aos homes, ollando a Deus noso Pai, Romeira, nai de romeiros, romeira do Romeiral. Santa María de Darbo, raíña do noso lar, o carón da túa ermida velas o soño inmortal dos devanceiros queridos e os romeiros que se van camiño do cemiterio igual que se foi Adán, guieiros do paradiso, fillos que van ao gran mar. Santa María de Darbo, romeira do Romeiral, pra túa xente saúdes, a flor branquiña do pan, os rapaciños xoguetes ou boliñas de cristal, os mozos que enamorados xogan o amor no trigal, a túa mirada limpa, a túa mirada limpa, a túa lección de nai. Perdón que me dejé las gafas y veo con dificultad y no leo bien, ¿eh? Tranquilo, tranquilo. No pasa nada. Estamos entre amigos. Romeira dos que están cansos de sofrir e traballar, protexa xentes velliñas, os orfos de libertad, os enguriados, os anguiriados enfermos, os afogados no mar, os que morren nos camiños faltos de amor e de pan. Santa María de Darbo, hoxe día de cantar, o que veñen peregrinos por a terra e por o mar, e a sombra do cemiterio e a fontiña de cristal, axeonllados na ermida e co corazón na man, canta da Virxen María, Romeira do Romeiral. Para vixilar polas rúas e tamén a catedral. Vin aquel botafumeiro, era un día polo brán, aqueles peregrinos que se sentaban no chan. Os proviños de tan lonxe, curtidiños polo brán, aqueles cunha variña na man, curtidiños polo sol, sin saber a donde van. Veñen moitos estranxeiros ao noso Santiago pa coller o xubileo andando polos camiños. As rúas cheas de xente que veñen pola montaña pa mirar a Santiago, o noso patrón de España. Noite e día camiñando cun anaquiño de pan polas rúas de Galicia pa chegar á catedral. As campás tocan a misa, a xente vaise arrimando, os estudiantes camiñan coas guitarras tocando. Un xubilado galego que se foi a confesar, pidíndolle ao noso santo que o fora conxurar. A xente que vén de lonxe, camiñando noite e día, eses paran en Padrón na casa de Rosalía. Foi escritora e poeta, tuvo moitos galardóns, naceu en Santiago e veu morrer a Padrón. Don Camilo José Cela, escritor por profesión, home de moito talento e nacido aquí en Padrón. Eu escribo a poesía a un poeta popular, home de pouco talento e teño que perdonar. Luego, como vai? Tes por aí a da nevada. Sí, recordades que estes días hubo unha gran nevarada en Montañas. É un fecho insólito nesta zona. Neve, inchos e longos fantasmas, belzas que veñen do ceo, chorros limpos das montañas, sollos brancos nos tellados misturados con fogatas, bolas de neve branquiñas no ar da vila de Cangas, sudarios no cemiterio, voo impoluto das almas. Hoxe pintores celestes pintan os prados de prata, tamén valen as de gatiños e fontanas, os soores misteriosos esplendor das nevaradas. Xogan os nenos coas neves, os maiores se agasallen, os velliños e as vellas ollan con doce nostalgia, con doce nostalxia, os encaixes das colepas blanquiñas, brancas, moi brancas. Espectáculo sublime a xiordos e frouleadas, o leme das gaivotas, soa brancura das barcas, e o piar dos paxariños acurrucados nas fragas. Hai xa 24 anos que non hai neve de Cangas, esas xoias tan fermosas, esas guedellas de prata, que son doada ledicia nas rúas e máis nas prazas. O 14 de xaneiro, a segunda nevarada, que polo noso Morrazo deu lediñas sin desgracias, festa de lirios no ceo, día De neve lembranza. Algo para tamén darlle un pouco de oficio aos últimos, que alegren un pouco aos estar aquí a nome propio como poeta, pero tamén quero falar, aínda que non seña o momento, como presidente da Asociación de Escritores en Lingua Galega. Parece que nós viñéramos a honrar aquí a dous poetas populares, pero certo estamos honrando a nós mesmos. Porque desde fai agora 1000 anos en que os poetas populares de Galicia deixaron escritos os mellores poemas da cultura occidental, como foron os cancioneiros. Como é certo que os poetas populares, os mariñeiros e os labregos, deixáronnos a nosa lingua, o noso idioma para poder seguir escribindo, sería facer unha homenaxe falsa se non houbéramos que a propia esencia da nosa lingua, a propia esencia da nosa patria está hoxe en homes como Cecilio e como Peciño. Sin eles nós non seríamos nada. E o futuro de Galicia está en xente como a vós, en xente como os mariñeiros, como os labregos, como os poetas populares, que son os que están aquecendo o lume da nosa patria. Eu quero agradecerlle moito, tanto a nome meu como poeta, en nome de todos os poetas, pero tamén en nome da Asociación de Escritores na que eles debían ser os primeiros, todo o que nos dixeron aquí. Moitas gracias. Vale. Música, maestro. A ver. Aí vai Molino. A ver, Tania. Facendo Ten varios problemas. Pero esa que está tomando... Nuestra parte es la primera vez que venimos así a un rollo de esos, ¿no? Nós temos feito moito espectáculos deste tipo. Non solo de poesía, non, de teatro, a mellor, facer reunións na prensa e tal. Ya. Que fanse. Xa está fora. Hasta mañá mañá. Fas unhas copias que nós fomos pasarllas aos museos. Iso foi a hostia, macho. Iso foi a hostia. Eu. Ya toca Eu. Toca para outro lado. Eu. Pois vainos pasar aquí material de Antroido, de Nigrán, para nós. No, eu creo que lle enseñara a eles, sabes? Pois que vai pasando que vai pasando aos museos. No, pois xa che digo, aquilo foi miradés. Incluso indo outro día fun a museo, estou de miña casa. No, Poño, a ver, ábrese, que xa che levei a xente abaixo. Vale. Nós falamos o galego, pois. Thank. Non somos los segundos, ai, nin tampouco os primeiros, que vinimos para Cangas, que se pagan mexadeiros, que veñen as madrileñas, que se veñen a bañar. Tamén teñen un dereito donde poder estar. Jodendo ahora, non? Estou metendo contigo. Ponme para lá. Mais coro, máis coro. Vaya, vaya. un golifo, o señor Taramancos. Niño, ven. Tom. Espera, espera, espera. Cando hai unha... Ai, aquel tiene un buen Ven, ven. Logo Eu digo así. Sí, mira, todos están por A mí non me collas. Non, estou collendo. Eso, así. Tembla un pouquiño, pero ese debe ser do frío. Velo ben, Tom, velo ben. Baixa a man dereita. A ver, ei. Pega un tiro dunha vez, acaba logo. Xa me doi un ollo. No? Cuidado que o bigote vai salir o bigote. É o don Xesús. Chegou o noso alcalde pa facer a policía. Xa chegou o noso alcalde pa facer a policía. Collérono pola perna hasta romper a barriga. Oh, collelo pola perna hasta romper a barriga. Somos da luz, señor, somos da luz, que nos deron ao pé máis da cruz. Que eu na condesa da penosa, unha vella co farol, aí levouno pa casa. Unha vella cruz, oh, collelo no pobrisa, o Cristo botouse a rir. Oh, collelo na penosa, o Cristo botouse a rir. Un médico asustado, onde vamos a acudir? Diga, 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 diga. Diga, hombre, diga. Termina. Din dan, sempre anda adiantado. Tin tan, os que lle pagan os vellos. Tin tan, tin tan, eles non son apurados. Tin tan, tin tan, xa pagan cando eles queren. Tin tan, tin tan, sempre veñen atrasados. Tin tan, tin tan, e nosotros que paciencia. Tin tan, tin tan, canto temos que esperar que veñan cando eles queiran, pero teñen que pagar. As culpas son por reloj. Tin tan, tin tan, e ten a hora cambiada. Tin tan, tin tan, o pobo di que non sirve. Tin tan, tin tan, que yo leven pra chatarra. Tin tan, tin tan. Algún día me paso unha. Ai, Camilo. Unha copia pa todos, home. Cecilio, que pena, jolín. Che, se falta. Non, ahora me vais a permitir a mí leer un poema, Sí, hombre, muy bien. O sea, una defensa del paisaje, de la a ver, de todo esto, ¿eh? Y también que Vale. la alegría y qué sé yo, y, no, y la E aparte sentimental. A ver, sí. Sí, Sí. Vamos a ver. Ademais, Eso sí, Por aí non me acordaba do Rei de Reloj. Pero este non é. Non, coño, non. Unha mala. E actuaba, ademais actuaba non poder. Sí, ah. Este é bonito. Silencio, silencio, silencio. Permitidme que fale Volviendo a José en castelán, porque isto é unha cousa Sí, home, sí, en castellano. Que cando vivía a miña muller quería que lle escribira versos, era andaluza, sí, non sabía falar galego, entonces eu escribíalle en castelán. Está ben, sí, señor. Pero isto é un canto ao paisaxe, aos bosques, a toda esta maravilla que nosotros temos na nosa terriña en Galicia. Esto, Requiem por las almas, o sea, es Requiem por las Andias. Non sei si ustedes ou vostedes conocerán que en Cangas hai un lugar que debía de ser un natural para Cangas, as Andias. As Andias. Que debían, que ahora está, fíjense o que, esto é o que quero, estou chorando ao escribir esto, choro para as Andias porque Sí, perdón, e aí nas Andias, sin faltar a ninguén.